el estudio de impacto ambiental, sin plan director, sin ningún sabiendo que eso estaba afectando a costa, a fisonomía, a las corrientes. Pero poco a poco iba un año hacemos esto, dentro de seis meses o otro. Pero bueno, en dos años casi tenían rematado a infraestructura más potente. Este recheo modifica los límites físicos y modifica no presenta un plan director de infraestructuras de esa zona. Nos encontramos solos también. Pedimos a otros colectivos ecologistas, que apoyáramos con ese tema, porque te metes en estos suizos y somos raros. Éramos unos vecinos normales y corrientes. Había los cazos, no salían de ningún lado, salían los bolsillos de todos nos. Ahí fomos solos. A plataforma de Preceres emprendeu todas as accións jurídicas hasta que fomos tendo sentenzas tamén, fomos ganando todas en o 2009 sale a sentencia demoledora, como te dís, que di que anula a resolución do 3 de outubro de 2000 polo que se aprobou o plan especial do Porto, anula a do 2005 e di que os terreos teñen que ser retirados e teñen que quedar o seu estado original, como estaba o Porto. Pero como os do Porto son máis espabilados que ninguén, o ano 2013 fa un novo plan. E se aproba un novo plan. Sin plan director, sin plan de infraestructuras, sin plan de medio ambiente, sin plan de usos en o Porto, nada. Eles igual siguen aquí. Denunciamos que tratan de legalizar unha actuación que foi declarada ilegal por un supremo. Nunha trama, como decía o presidente da nosa asociación, sempre decía isto, unha trama organizada para vulnerar as leis e o Estado de Dereito. Estos recheos siguen sendo ilegais a fecha de hoxe. O abogado do Estado que leva estes temas por parte do Porto está buscando vías para demorar. Lle deron 20 días, lle deron outros 20, lle deron un mes, lle deron 6 meses. Empezaron a poñer multas, pero agora o abogado do Estado encontrou como salir desta. Dice, o abogado do Estado están buscando vías con dilaciones abusivas e solicitando suspensións de execucións porque non saben que terreo encheron no mar. Non saben cal é o terreo que teñen que retirar e non saben que casos fixeron. No, pero descoñece como é iso apidario é precisamente iso é a administración a que ten que dar fé do que é xe fixo. Estamos falando de unha ocupación de la mina de mar que non se pode facer se non hai un estudio previo. Entón, as datas de comercio, como se comezou, a boca, e que se ten que estar repartido. É unha restricción, costa se queda regulando. E todo iso ten que estar repartido e o máis así, precisamente, que alega precisamente que un doutor non é o gobierno que por non pode cumprir. Esto é a última. Ahora tienen un plazo de salida que son ilegales y por eso no pueden legalizar. Sí, sí, reconocen que son ilegales, pero no saben qué terrenos tienen que retirar. Hay una diferencia. Pero lo estoy explicando vos, ¿no?